Hola, escoítaseme? Grupo de Teatro Lalilán presenta De Postre. Ola, queridos amigos, nenos, nenas, espectadores en xeral, que vedes aquí? Vedes un micrófono, unha pantalla, parqué, unhas liñas aí pintadas no chan, postas aí no chan, non. Isto que hai aquí é unha selva. Unha selva que pertence a unha pequena illa do Pacífico, descoñecida ata agora. E digo descoñecida ata agora porque xusto uns exploradores acaban de atopala e acaban de ser tan valentes de entrar. Aí os temos. Uns exploradores certamente coñecidos no mundo enteiro. Vemos que son gran profesionais preparados para o mundo na selva, Están preparados para sobrevivir máis de 3 horas seguro. Vamos a escoitar o que teñen que dicir. Deus, isto é terrible. É impresionante a calor que vai aquí na selva. E sen falar cantidade de bichos que pican. Por certo, sei que nos van dar moitos cartos por explorar nesta selva, pero que temos que investigar? Será posible que ainda non saiba por que estamos nesta espantosa selva? Imos cobrar 100.000 euros cada un polo noso traballo. Certo, procuramos indicios, probas, ya que ainda existe unha tribu de indígenas selvaxes que ninguén coñece. Unha tribu sen descubrir aínda. E o noso xefe dará-nos moitos cartos por localizar esa tribu. Pois eu penso que esta viaxe non vai valer para nada. Xa se coñecen todas as tribus do mundo. Ate, raxa, xeroxedo. Pequecha. Ademais, se efectivamente existen, que faramos a ser con eles? Conquistaros? Volveremos a estruturar xente inocente e esmagar as nosas culturas? Non me gusta dicilo, pero supoño que sea o prezo do progreso. Pobriños, Pensativa, pensou nos seus 6.000 euros. E 6.000 euros é o prezo por descubrilos. Que boa falla fan os cartos, ou que? Vale, pero prefiro non atopalos ou que non existan. Pobriños, cando se atopemos, se existen, non terán nin idea do que van a trocar as súas vidas. Basta xa! Descansaremos aquí. Xa está anoitecendo. Mañá continuaremos cara ao oeste. Efectivamente, a noite pillounos en riba. Pero como vemos, viñan preparados. Aí están facendo lume. Cun pau. E xa o fixeron, que rápido son, e que xa que meteron a comida. Son veloces, mira, comen incluso con fame. Pero o sono pouco a pouco foi invadindos. Que xa é, quedarse dormidos estando nunha selva. E ao final o manto de estrelas serviulles de manta e meteunos nun mundo interior de soños, soñando con esa gran aventura que lles agardaba. Toda a noite e dun só tirón. Cando amenceu, eles aínda non se espertaran, claro, estaban esgotados. Pero xa era moi cedo, o sol xa raiaba no horizonte e, efectivamente, os habitantes da illa achegáronse e sorprendéronse co que se acababan de atopar no seu paseo matutino.
che sei, pero non me gustan nada. Eu pensaba que os que visten raros eran contos do xefe para meternos medo, pero... Onde viven? Por que nunca vimos? A terra é enorme, como di o xefe, hai moitas cousas na deusa terra. Entón, tamén existen as fadas. Seguramente os dragóns que non se basan non significa que non existan. Como entonces? Pensad. Pos atención cando falan os vellos, Que faremos logo? Levaremos os cara á aldea para que os vexa o xefe. Costa ben. Eu penso que sí. E aí os van. Esa rapaza que parece que está riendo en realidad sigue durmiendo. Esto porque Parquete, que si fuera na selva non se daba así, Ao neno non lle quita nin o cuaderno, vamos. Por teoría, diñan que sacalos do escenario, pero vamos a ver. Xa se van eles solos, non os preocupedes. Nada van. Atención, pechados ollos, non te estades vendo nada. Pois sí, vanos levar cara a aldea. Cara a aldea, como? Hai unha aldea. Mirade que estamos na segunda década do século XXI e aínda está esta illa descoñecida. Na aldea podemos atopar, efectivamente, o seu xefe do tribu e o resto dos habitantes da illa. Non, na raya do medio, na de diante. Aí temos dúas das indígenas máis feroces que existen que coñezamos. A que lle chaman Gisela e a que lle chaman Carmen. Vos diredes, vaya nomes, pois sí, son nomes indígenas totalmente. A indígena Gisela dixo mirando para o ceo estrelado: Vai un día fermoso hoxe. e dixo Carmen: Vai, pero se está nada. millor achegouse un pouco máis ao micrófono para dicilo. Ten medo ao micrófono, claro, é normal, pero nunca había un micrófono. Máis cerca, na raya. E agora dío con forza. Vai, pero se está nada. Gisela continuou falando. Leva así. Levas un guanaco. Entón Carmen preguntoulle. Achegouse ao micro, eso sí, e preguntoulle: que lle Que lle acontece, xefe? E Gisela tamén seguiu preocupada preguntando: atópase? Atopase mal, atopase fermo. Preocupada a Carmen achegouse ao micro para plantearse uns serios problemas da humanidade e dixo: por que non nos escoita? Por que non nos escoita? Está do solo? Algo malo acontecerá. Todo o que temía está a piques de pasar. Gisela, preocupada, dixo: ai, sí, di. Ai, si, o. Ala! Carmen, tamén preocupada, preguntou: que quere dicir, xefe? Que quere decir, xefe? Vai chover o xe. Non, nada de iso. Debedes saber que non somos os únicos na deusa terra. E debedes saber tamén que esa xente é ruín, é mala, e lle olen os pés a queixo curado. E Gisela, preocupada polo que acababa de escoitar, preguntou: Ten dos penas como a nós? carai, que ben se lle oe.
E Carmen tamén preguntou: son seres? Son seres humanos, son salvajes. E volveu dicir Gisela: e que pasa con esa? E que pasa con esa xente, xefe? Demasiadas preguntas. Windows se bloquea. Pero, como son tan humilde, os responderé cunha súa palabra. Sí, e debedes saber tamén, que esa xente é mala. E se non, podemos comprobalo. Se é boa ou é mala. Gisela entón chegou a unha conclusión e dixo: se está algo mala, Se está algo mala, podemos condimentala. tamén continuou falando: se veñen algún día, Se llenen algún día con moitas intencións, podemos hacer nacer a súa honra. Eles serán o prato forte. Espera, que Carmen quería falar. Como foi? Que dixo Carmen? Certo. Ah, mira, deulle razón a súa amiga Gisela. E repetiu o xefe: Como dixen antes, eles serán o prato forte da cena, claro. Que son esas pisadas? Xefe, traemos algo fantástico. Habéis traído ese cacao que encontramos nas vegas, no cumpleanos do chamán, nos volvimos todos locos, nos Las Vegas para sempre? Non! Pero por que, home? Estaba moi rico. Toma, quero unha pastilla de goma. Sabía. Bébelo. Repítelo. Vamos. Moi ben. Vale. Todo o que temía estaba a piques de pasar, todo tal e como auguraron os nosos ancestros. E o tío avó viño, que non pintaba nada, pero bueno. Traemos. Vamos. E de paso, xa que vas de camareiro, me traes ese cacao que encontramos? Vale. Gisela estaba morta de medo. Que nos salven, que nos protexen os deuses. Tiñan bastante medo. E efectivamente, ali chegaron todos. Traes o cacao? Ven, no mosca, ¿dónde vai? ¡Ay, mosca! ¡Cállate ya, mosca! ¡Cállate! Ave María la mosca. ¡Ya está! Amén. Non coñezo esta tribu. Será? Non podo creer que sexan estes os que estábamos procurando. Díxenvolo, existían. Ímonos facer de ouro. ¿De onde vides? Falan o noso idioma. No vamos a hablar euskera, cabensots. Ok. Non, sodes vos que falades o noso, por suposto. Vimos en son de paz para estudiarnos e facer amizade. Jolín, que non son nin illuminatis. Morte! Morte! Eso é o que nos espera. O da
que non se conoce, iba a haber un tempo moi cálido na selva. Con el águila real y todo. Pero na playa. Iba a haber olas de barro increíbles, precipitacións moi altas. Sobre todo, o último, claro. Habría un precioso arcoíris. Ya lo sabía. Ya lo sabía que iba a acabar con una máquina. Lena non entendeu nada e dixo... Que dixo que? Que xo que? Que os vamos a comer enteros. Invítanos a unha cea, Que non, que os vamos a comer ñam ñam. Non digas burradas. A que me temía. Son unha tribu de caníbais. Seremos o prato forte desta noite. Canibais? No, só nos gusta comer carne humana. Genios. Hai tensión aí, O xefe está a punto de dar a orden para que os coman. Esperad que respire. Pues Xa está. Apota con eles, anda. Aquí está. Vale. Darei un trago, pero vamos. Só lle dá un sorbiño de nada ao chocolate, non pasa nada por gritar. Pero que non é por eso, é porque nos comedes. Entonces gritad. Seguimos. Non nos podedes comer, non? Por que non? Pois porque... Porque somos diabéticos. Iso. Temos azúcar no sangue. A mí me gusta o azúcar. A indíxena Ángela non entendía nada. O que? Elena decidiu explicarse. Fai que nosa carne sexa moi doce ata punto de ser incomible. E iso é terrible, sabedes vostedes. Gisela estaba moi decepcionada. Pero eu teño moita fame. Carmen preguntou que podían facer, claro. E dixo, fuerte, Que facemos? Que facemos agora? O guerreiro número 1, o capitán do exército dos indígenas, numeroso exército, como podemos comprobar, dixo que non entendía nada. Eu non entendo nada de nada. Ninguna. Primeiro punto do día. Chamaremos a Velázquez para que nos faga un cadro de eso. Que fai Velázquez no século XXI? Vino dun sitio chamado Ministerio do Tempo. Cousa rara. En Madrid, como sempre. Por qué? Porque aí non puxo... yo que sei. Eu só viña aí para recoller un bocadillo. Trouxeronmeno a él. De que es el bocadillo? Que me estás diciendo? Dese para comprobarlo todo. No, era para una cosita. Segundo punto do día. Falaremos de que vamos a cear. E terceiro, non te tires po monte do destiño, gatiño. Tarde. Moi por rapazas, estamos salvados. Increíble, ese cadra soltanos de todo. Non sei, eu teño tanto mediño. Non vou por eles. En canto nos solte, poderemos empregar nesas armas e someternos. Son uns seres inferiores. Un chisco perigosos, pero salvajes ao fin e ao cabo. E 6.000 euros é o precio por desvilos. Certo, 6.000 euros exactamente, máis dietas. Es que teño que facer moita dieta, Vedes a de que estou? Lena, a pesar de todo, estaba... Ainda que non se lle ve, porque mira, vela aí toda feliz, contenta, pero estaba asustadísima e dixo... Non sei, eu teño tanto mediño que tamén tremen todos os osiños do meu papá me corto.
dixo a salvaxe Ángela? Certo, está moi saborosa. Preguntou Beto. Poderemos fiarnos tamén? Gisela aclaroulle esa situación. Dubido. Entón, marcharemos logo. O capitán do exército dixo que non. Non. Estaredes aquí. Aquí mesmo. Entón, recordade que somos moi idosos. Por iso mismo. Se aquí sigue habendo tensión, mira a do oso. Mira pa do oso a mão. Eu non sei como non saliu xa correndo. O xefe, ao final, dixo para que iban a servir. Bueno, por iso vos seredes... ¡Ale, home! O gato está vivo, que alegría! Ah, bueno, por iso vos seredes... Hola, sí, hola, tío, ¿qué tal? Sí, me alegro de oírte, me alegro de oír tu voz. ¿En serio? Claro, entiendo. Bueno, chao, se han equivocado. Bueno, por iso vos seredes o... Vale, non se enfaden conmigo, oi. Por iso vos seredes o postre! Comervos con patacas como fixemos con todos os demais. Non penso permitir que nos fagades desaparecer. Non, outra vez non, de aquí non ides saír. Non, outra vez non, de aquí non ides saír. Nunca mataréis con nos. Saber que existimos, viviremos así. Libres.
Sí, demasiado.